Local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes, señoras e señores, nesta xornada de Benres, día 9 do mes de setembro. Xa si iremos a falar, como sempre, de temas de actualidade municipal na radio e na televisión de Cerceda. Comezaremos falando xes por lo que haverá mañán sábado, a sexta foliada da Asociación Cultural Folque Roada na Silva. O domingo hai un espectáculo de Anacleta no Auditorio Municipal e falaremos de que o lunes é o último día para anotarse no Servicio de Apoio Integral a Cuidadoras no Medio Rural para esas xorradas. Falaremos das festas de Meirama, das listaxes definitivas das subvencións para material escolar e recordaremos como foi a inauguración da Vía Verde da pasada fin de semana, do pasado domingo. Teremos a oportunidade de escoitar a algúns dos que disfrutaron dela e tamén as autoridades. O Concello de Cerceda concede axudas de 300 euros por fillo longo de todo este ano. Recordamos esa información, así como da ITV de Turismos e de Maquinaria Agrícola que se pode pasar este mes de setembro aquí en Cerceda. Nos deportes, calendario da fin de semana, xa comenzan algúnas competicións de fútbol e do tempo para mañán pois non haberá precipitacións. Mañán alternancia de nubes e claros e as temperaturas ascendendo lixeiramente. Mañan sábado, a Asociación Cultural Folque Ruada da Silva organiza a súa sexta edición da foliada da Asociación Folque Ruada. Será mañan sábado, día 10 de setembro, sexta edición no campo da feira das nenas Baixo Carpa. Todo comenzará ás dúas e media con un gran xantar, como decíamos, Baixo Carpa, a base de lacón, pulpo, churrasco con patacas e creollo, larpeira e queixo con café e bebidas. Decir que eh, habrá a partir das cinco aproximadamente a parte musical que comenzará ca actuación e, en principio, coas propias eh, asociación cultural Folke ruada, de A Silva. Logo estará o grupo de gaitas San Martiño de Cerceda, as pandereteiras das encrobas, nunca é tarde de cabaleiros, a Escola do Alpendre de Oza, sementes do arte e volverán a actuar as anfitrionas Folke Ruada. Ademais tamén haberá algunha sorpresa, como nos decían as propias organizadoras. Logo, Será foliada aberta ata a hora que queiran os que ali estén, hasta as que teñan as que, para aproveitar as gañas de festa dos participantes. Esto, por lo tanto, mañán, sábado, invitados, como decían elas, todos os que queiran a disfrutar deste de evento músico festivo para todos os públicos. E tamén xes falamos de outro evento, en este caso para o domingo. Para os máis pequenos da casa, a Anacleta voltará a estar aquí en Cerceda. Lembren esa moucha Anacleta que se formou e eh, que se creou aquí no noso Concello para informar sobre a reciclase? Pois ben, volve a estar en Cerceda este domingo, día 11, ás 6 da tarde no Auditorio Municipal entrada gratuita, haberá un espectáculo para o público infantil da Moucha Anacleta como protagonista así que xa saben, todos os invitados este domingo día 11 a 6 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda co a Moucha Anacleta tamén xa falamos de que este vindeiro luns día 12 é o último día para anotarse no servicio nesas charlas, nese taller para coidadoras no medio rural. Dende o Departamento de Benestar Social do Concello, en colaboración coa Diputación e, ca, eh, en este caso, eh, tamén con Cuidadanas, que a Fundación Mujeres, mellor dito, imparten uns talleres para mellorar a calidade de vida das persoas cuidadoras que están cuidando a familiares dependentes, pero tamén todos aqueles que estén interesados. Hai límite de prazas e se alguén está interesado, está a tempo porque este lunes sería o último día. Poden anotarse a través dos Servicios Sociais do Concello de Cerceda, chamando 981-68-60-68 ou en persoa na terceira planta do Concello. Ello. Os talleres comenzarán xa o martes 13 de setembro, será o último día, o vindeiro martes, será o primeiro día, o vindeiro martes 13 de setembro, e o último día sería o martes 25 de outubro. Van a ser todos os martes pola mañan de 10h30 a 12h30, como xa viña sendo no viveiro de empresas no polígono industrial do Acevedo. Lembren que as plazas son limitadas. Falamos agora das festas en Meirama, porque xa coñecemos o cartel dende principios desta semana, coñecemos o cartel das festas na parroquia de Meirama que se celebrarán na honra vixen das dores o fin de semana do 16, 17 e 18 de setembro e terán continuidade o día 25 coas dores pequenas. O cartel di que o Benres daza 6, as de da noite, comenzarán con unha gran verbena, co trío Alborada e a orquesta Os Satélites. Eso para o Benres 16. Para o sábado 17, o día seguinte, hai misa a unha na honra virxen das dores e despois na sesión Bermú estarán fiascas da Pontraga e Judit Cundins. Na verbena do sábado, as da noite, estarán 4 en línea e a actuación de Eric Hidalgo e M Music con o DJ David Espósito. Por último, domingo daza oito, a unha e media hai misa, logo na sesión Bermú, do domingo estará o dio, o dio Explosión e a 6 da tarde, ali no campo da festa e exposición de coches clásicos e a sete e media, verbena de tarde, co dúo explosión. As festas de Meirama continúan o domingo 25 cas dores pequenas, donde haberá misa a unha e media e na sesión Bermú estarán Xilo e Carlos, As tres da tarde un xantar popular con aqueles que queiran disfrutar del a venta de tickets están no bar Estanco e no bar Rodríguez ou si queren no teléfono 652 811 498 ou con calquera dos membros da comisión de festas. Tamén, como xa é tradicional, as cinco e media hai un evento canino. As seis e media da tarde, festa infantil. E na verbena, a partir das sete e media, estarán Xilo e Carlos e a actuación de Xito Xes. Lembramos yes tamén que xa o Concello publicou a listaxe definitiva das subvencións que se otorgaron para material escolar, libros de texto e vestuario básico para o vindero curso escolar 2022-2023 que comenzaba xa este pasado xoves. Se si queren consultar esta listaxe, poden consultar na página web do Concello, www.terceda.org, unha listaxe donde ao final se conceden 120 subvencións 120 subvencións concedidas das que 20 son de emerxencia social e 10 foron denegadas. En este caso, agora para poder xustificalas, o prazo abre o día 3 de outubro ata o día 14. Do 3 ao 14 de outubro é cando deben presentar no registro xeral do concello a documentación xustificativa, é dicir as faturas do gasto realizado para poder cobrar esta subvención. Se si teñen algunha dúbida, poden chamar o teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68. O pasado domingo, día 4, a pesar da chuvia, máis de 700 persoas participaron na eh, inauguración da Vía Verde, no trambo que comunica Cerceda con Oroso, de xeito gratuito, con unha caminata e con unha marcha cicloturista. Unha, en este caso, saíuse da estación de Queixas Londoño, no noso concello, e finalizou unha estación de Sigüeiro en Oroso, cun percorrido total de 21 km e pasando pola estación de Pontraga de Ordes, Ali os participantes contaron con un habituallamento. Durante todo o traxecto se habilitou dun servicio de bus para chegar a ta estación de queixas, eh, en este caso, eh, londoño aos eh, participantes e despois voltaron de novo neses autobuses de Sigüeiro para Cerceda. Cada ayuntamento, cada concello, puxo tamén os seus participantes, o que xuntaron un montante de casi que 700. A Diputación da Coruña e os Concellos inauguraron xa de forma oficial. A partir das 10 da mañán, houve unha intervención do, das autoridades e despois se deu xa comenzo a esa ruta. Se contou que a presencia do delegado do goberno en Galicia, José Miñones, e a presidenta da, e o presidente da Diputación, Valentín González Formoso, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, pero tamén os alcaldes de Tordolla, Antonio Pereiro, de Ordes, José Luis Martínez, e o de Oroso, Luis Rey eh, nos estivemos ali, fixemos unha reportaxe en no momento do habituallamento na estación de Ordes, tivemos oportunidade de falar con algúns dos participantes, pero tamén cas autoridades donde nos falaron o, neste caso, o, o, delegado do goberno José Miñones, tamén o alcalde de Cerceda e a conceira diputada provincial Cristina Capelán. Escoitamos precisamente o que nos dixeron todos con dos veciños do noso concello que se animaron a facer esta, esta ruta en bicicleta, primeira media hora. Bueno, que tal? Como, todo? Como vai todo? Ben, estamos acostumbrados a facer xa esta ruta, xa fixamos máis veces. Prácticamente vimos un día ou dos á semana vimos por aquí, desde que abriu, e facemos hasta, hasta o final, onde se xuntan os ríos, onde está o Tambra, máis o, o O sea, ¿Para vos si hay algo normal? Eh. Ya conocemos, ya desde que se puede pasar por él, eh, bueno. No, es fácil, ¿no? Es el, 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 el... Hombre, ya no es fácil, pero bueno, hay que pedalear también. Sí, somos cuantos kilómetros, non? Sí, son... e de volta 65. Bueno, esta parada de pa tamén ha sido un... quizá un pouco pronto para bicicleta. Sí, para non, de momento, sí, eu xa non vou coller nada, porque de momento non me fai falta nada, e, bueno, cando viña a volta, están aquí, o mellor, sí. Pregunto vos a vos opinión, que vos parece este tipo de aproveitar esta vía de tren, que vos conexedes de toda a vida... E que era... Home, a mí me parece moi boa idea, a mí que noto de falta que os que, a ver se o ven por nosa, unha vez que fajan hasta a Coruña, está despois ir ir comelo pulpa a Coruña e volver comunicaría a Coruña con Santiago, porque o tramo oroso de Santiago ainda non está acabado, non? Non, non está acabado, ainda está só hasta, hasta onde cruzan os rios, hasta, si... hasta Sigüeiro. Despois, aí, de momento, non está acabado. Se pasase, pero malamente. Mirache máis xente do Concello... Eh, facendo, sí, incluso as nosas mulleres tamén veñen aí, a... no? si sí, tamén, pero veñen andando, se non se atreveron a vir en bici na vez vimosnos. Tú que tal, como foi a cousa? Bueno, a cousa foi bastante ben. Empecé andando e agora dous me um, empezar a correr. Xa me que eh? como se É fuera... eh, claro, e eh, agora estou un pouco achicado, fai falta algo de... De aporte. aporte físico, la aporte. Pero bueno, ben. Pero que, que che parece para hacer ceda? Bueno, evidentemente son máis concellos, pero para, para, para nos, que che parece? Que, que, qué... Eso está moi ben, porque far deporte non tens peligro ningún para de nada, de coche, de nada. non hai tráfico ni nada. Está moi ben, moi ben acondicionada, tanto o terreno como a, como a todos os alrededores, moi ben. Bueno, pues quedache ainda un bocacho ainda, non? Para sí. quedan 10 km me parece. Pero bueno, agora se cada... Queda... Agora se vas a cambiar sí. un pouco. ¿no? Agora se queda, pero pola xente que viña con ela ou, ou dáse un polir a correr outra vez, depende, a ver. Como vai? Venga, agora xa empezamos a cansar. O primer avitallamento era necesario? O era... Ah, sí, sí, sí. É sí, sí, sí. es fa facilinha a ruta, non? Eh, sí, claro. é moi xa toda, a verdad, sí, sí. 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 pasa que o avitallamento si facía falta, eu levaba algo, pero despois de camiñar de quilómetros, ben, ben, que xa xa... Nas... Non no a conocía, no, non? Pero... No, non, non. Inauguraba xa... Si, eu non. A verdad que empecé a lia xa, si un pouco a tante ala, pero na bicicleta, pero non... <laughs> Que, por certo, non poden vir en bicicleta, que a mí me apetecía dende Compostela, pero Compostela non puxo o servicio de bicicletas, entón, pois bueno, viremos a... Atu... ustedes Santiago? Sí. E que tal? Que lle parece este pequeno tramo... Sí, merece a pena, sobre todo polo espacio, de que, de que non te ruidos, é silencioso, é natureza, seguro, claro. Entón, pois vas eh, sin preocupación de ruidos ni de coches a falar tamén ca diputada e, e concellera de Cerceda, Cristina Capelán, que tamén está disfrutando do evento. Estamos aquí na, no habituallamento e que tal que lle parece? Pois a verdade é que tamén moi ben, un paseo moi agradable, como ben dixo Juan, nos eh, fixémolo en, en bicicleta, pero, pero bueno, magnífico. Sí. Sí. É tipo, oportunidade de falar con algún veciño de Cerceda, que Sí, comentando. bueno, de paso que que viñamos e íbamos lle comentando, preguntando tamén un poquiño como iban, porque bueno, vai incluso ven algunha xente con con bastón, non? Que temos visto aí con supoño que será un poquiño tamén de apoio, pero pero bueno, en xeral viñan todos ben e moi contentos ademais. En plena parada, non sei sé si se necesaria ou non, pero que dende logo xa podo disfrutar un pouco desta ruta. Que que tal que lle pareceu? Unha maravilla. A verdade es é que sempre o que se son aposta por os hábitos naturais eh, como este e unha recuperación de máis dunha vía que levou moito tempo poder conseguila, pero disfrutala así, con, con xente, ademais tamén que fai bueno, a, zona toda camiñando en vez de facela en bicicleta, pero se é en bicicleta ou se é camiñando é unha maravilla, creo que todo un acerto apostar por este tipo de, de políticas e neste caso ademais co, a colaboración da Diputación e tamén dos concellos, dos catro concellos, é dicir, ámbito municipal, ámbito provincial e o Goberno de España pois, financiando a maioría da, da obra, por lo tanto, pero sobre todo eso, quedarme con que a xente, bueno, a disfrute, que a coñeza, que veña a aproveitala, porque se pode facer moi llana, se pode facer moi ben, coa familia, e eso mellor. A nivel personal, conhecía xa Cerceda, a Cerceda, esta zona toda, tiña Sí, estivemos aí non moito en Oroso, precisamente na visita institucional que estivemos facendo en Oroso, e coñecíamos o, o que era o proxecto, viñemos pois, pues, para ver exactamente como estaba avanzando as obras, e, e no tramo sabíamos perfectamente porque o facía a nivel persoal tamén sí. e xente do, do, propio gabinete que o coñece. Por lo tanto, sí que sabíamos da, da importancia que tiña para, para a xente tamén e, bueno, isto ten continuidade, hai que acabar e rematar o, o traseto hasta Santiago e, por lo tanto, conectar tamén a Santiago con toda a ruta. Incluso se falaba tamén de anticiparse dende a Laracha, incluso dende a de Coruña, facer unha ruta especial... Sí, o decía antes que estamos a traballar agora nun proxeto que son tres realmente, es decir, esta primeira que é a Senda Verde, pero pois a Ruta dos Faros, que tamén consunto coa Diputación, e tamén unha senda ciclable neste caso que conecta pois eh, con Cecebre. Por lo tanto, van a ser todo o que son as rutas de conexión directa e o objetivo é seguir conectando cada ruta que temos, a cada senda peonil, para que a xente pues, lisa despois o traseto que quere facer, pero que poda facer todo en continuidade. Bueno, pois pues, ahora estamos co alcalde. Primeiro habitallamento, non sei si se necesario ou non, pero, dende logo, xa hai suficiente para valorar que tal, como foi a ruta. Xa era necesario, que en todo caso é moi agradable transcorrer por esta ruta, porque faz moi cómodamente, a verdade. Nos fixémoslo en bicicleta eléctrica, o cal supón unha vantaxe, pero desde logo é unha das cousas máis bonitas que nos levamos do xe tamén, poder compartir a vía, poder compartir a ruta coas persoas que nos viñeron a acompañar, que ao final son as que lle dan colorido todo isto. As administracións estiveron ben a hora de sacar adiante este proxecto, pero agora, desde logo, a xente tamén ten que disfrutarlo e aproveitarse del o máximo posible, polo tanto, tamén teremos que ir facendo eventos e provocando movimento na zona. Bueno, tive unha oportunidade de falar con veciños do noso Concello e que xa estaban disfrutando desta ruta e a maioría me decían, evidentemente, que para hacer ceda supoñía algo que era especial, porque non existía, ahora xa temos, como te decía antes, comunica outros Concellos, dalle incluso a toda a provincia porque singular, pero para hacer ceda, especialmente para vecinos de Cerceda, coller unha bici ou poñese a camiñar e ir por aquí, a verdad que dicen que era Si sí, que podes desplazarte ata Sigueiro sin atoparte con mobilidade motorizada, pois pues está claro que é unha oportunidade moi importante. Ademais, eu volvo a recalcar unha idea. É moi sinxelo. É moi chan. Non hai altos e baixos e, polo tanto, calquera pode camiñar por ela, calquera pode ir en bicicleta por ela, co cal ten un potencial enorme. Despois xa as paraxes nas cales da topa son de película, non? Eu viño pensando moitos dos puntos polos que pasamos que realmente as imaxes son espectaculares. Por lo tanto, invito a todo o mundo, aos que non a coñezan, a que pasen a coñecela, a que disfruten dela, e desde logo, pois, é unha grandísima oportunidade, e seguirá se desenvolvendo, estou convencido. Agora pasará a Santiago de Compostela. E eso quería falar, de outra parte, a de la racha que vosté nos dixo, que lle dice o presidente da Diputación, que lle dice o delegado do Goberno, que posibilidades hai de hasta la racha, incluso hasta Coruña. Bueno, agora xa se fixo unha labor moi importante, en ese sentido tamén quero destacar a Antonio Leira, que está aquí, deputado, tamén a Cristina, fixos unha labor moi importante dentro da Diputación. Agora o que hai que intentar é que se alongue, pero claro, as cousas teñen os seus trámites, teñen os seus pasos, a financiación non sempre é doada de acadar, pero que estou convencida que se sigue con esta vontade, pois que se van a acadar grandes objetivos, que se seguirá desenvolvendo, e non só iso, senón outros proxectos de interese tamén para a zona. Aí teñamos esa ampla reportaxe do que foi o pasado domingo, unha pequena mostra desa de inauguración, da que seguiremos seguro falando e disfrutando desa de vía verde. Cambiamos de tema para falarles de que o Concello de Cerceda concede axudas de 300 euros por fillo longo de todo este ano. 2022. Sai de plazo ata o 31 de decembro para solicitalas todas aquelas familias de Cerceda. Recibirán 300 euros por cada novo fillo xa xeixa por nacemento, adución ou acollemento durante todo este ano. Si queren ter máis información ou solicitala, xa saben, teñen que achegarse a través do Concello ou ven por sede electrónica ou directamente achegándose os servicios sociais de Cerceda. Falamos da ITV, porque a unidade de móvil de ITV vai a estar aquí en Cerceda no vindeiro, no este mes de setembro. Vai a estar primeiro a ITV de turismos e despois a de maquinaria agrícola. De turismos estará os días eh, vai estar os días da 19, 20, 21 e 22 de setembro Mentras que a de maquinaria agrícola vai estar xa a finales de mes Os días 28, 29 e 30 de setembro e tamén o 3 de octubro A cita previa poden conseguila xa no teléfono 902 30 90 00 Ou a través da web www.citv.com En cantos deportes esta fin de semana Comenza a liga de fútbol para segunda Galicia e terceira Galicia onde temos representación, en concreto, xa mañan sábado xa disputa o seu encontro o Atlético Cercedense. Comeza e debuta nesta liga despois do seu ascenso brillante o ano pasado. Debuta nesta liga e o fai contra un dos eh, favoritos deste ano, o Sporting Cambre. Por lo tanto, mañan sábado a seis e media da tarde no campo de Cambre, Sporting Cambre Atlético Cercedense. Eso será para mañán. E para o domingo, o Queixas tamén xoga fora da casa, contra o Relámpago, tamén difícil rival para o Queixas, Relámpago Queixas, o domingo ás 4 da tarde no campo de Leima. E tamén esta fin de semana comeza o San Martiño a súa andaina na terceira Galicia e o fai fora da casa o domingo ás 5 da tarde en Vila Santar. Sorte a todos eles. Thank you. En canto tempo, mañan sábado, mantenémonos nunha zona intermedia entre altas e baixas presións en Xeral. Para mañan, os céus van a estar parcialmente cobertos. Alternancia de nubes e claros, ainda que non se espera ningún tipo de precipitacións. Precipitacións que si chegarán xa a partir do domingo e se prolongará en gran parte da semana que ven. As temperaturas seguirán ascendendo e os ventos soparán frouxos de componente sur. Pois, co tempo rematamos o informativo de Oxe Benres. Nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos. Na radio está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris e na redacción, que falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.